preocupación, para que vexan que non é que o fagamos por gusto. Vostede, cando falou das contratacións das oficinas agrarias comarcais, eu alegrome de que recoñeza que había déficits de persoal, porque levamos toda a legislatura denunciando os déficits de persoal que impiden o funcionamento destas oficinas agrarias. Por lo que teño notado, 18 prazas de técnico nas oficinas agrarias comarcais, máis 6 de veterinario que xa están en marcha, pois é unha boa medida e mostra que evidentemente estaban infradotadas estas oficinas. Insuficiente, insuficiente, pero xa é un paso, e polo menos aquí as tres forzas estuvemos pelexando duramente e se nos negaba unha realidade. É dicir, hai oficinas que están cun administrativo, que non teñen técnico, que un técnico compartido que pasa un día por allí, así non se pode dinamizar. Ben, pois eso, agradecese eso. Ahora ben, despois das outras cuestións, claro, o PDR, vostede me alude ao PDR. Moitas das liñas das que nos falamos xa estaban no PDR anterior e non se implementaron. Por lo tanto, iso deixámolo nas cuestións de intencións. Nas cuestións de intencións, porque, claro, unha cousa son as intencións que benvidas sexan e outra son os feitos, non? Claro, a marca de garantía son 7 anos para implementar unha marca de garantía Horta Galega, tan necesaria para un mercado donde hai un porcentaxe de poboación que en igualdade de condicións ou non en igualdade de condicións incluso prefiere comprar produto galego. Entón, esa identificación, que é unha cuestión que vostedes recoñecen que é importante e que estén 7 anos sin sacala adiante, pois, home, pois sáquena e nos creeremos as intencións. Tamén me alegra de que fale de que está de acordo na compra pública, porque nos trouxemos aquí dúas iniciativas que foron rexeitadas. Entón, instaremos, evidentemente, a que se fixe un protocolo, un regulamento de priorización ou de, polo menos, que se priorice a compra local, que ten moitas das cuestións, que tamén vostede xa que alude ao PDR, que encaixan moi ben na filosofía que lles instou a Comisión Europea a introducir, incluso na cuestión do cambio climático e de a economía circular, como dixo a señora Consellería de Medio Ambiente, e, polo tanto, instaremos, recuperaremos esa iniciativa, instaremos a que se aplique na compra pública e que non é unha cuestión menor. Falando de cantidades económicas que temos recordado aquí, non é unha cuestión menor. En canto ás intencións de fomentar circuitos curtos e a investigación e formación, o que decimos é agardamos que sexan algo máis que boas intencións. Mire, na investigación sobre mellora de recursos xenéticos había partidas orzamentarias nos últimos só 4 anos que foron sistemáticamente inexecutadas. E iso que non pode ser. O que non pode ser é que perdamos incluso fondos europeos por non executar as partidas por unha recurte lineal de persoal que se produciu na administración. O que non pode ser é que a partida do centro de Mabegondo de banco de xermoplasma este sistemáticamente inexecutada. Eso non pode ser. E o que non pode ser tampouco é que se recorte o 36% do persoal de 2012 a 2013 no centro de investigación agrarias de Mabegondo. Agardemos tamén que polo menos o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo recupere os niveis anteriores ao ano 2012. É fundamental. Recortar aí, señora directora xeral, recortar aí é a cuestión. Xa non entro en ideoloxía. É a cuestión menos inteligente que se pode facer. De feito, por ese recortes, perdemos polo menos 56 millóns de euros de fondos europeos que non se executaron no anterior PDR. E quedaron, señora directora xeral, sin resolver por primeira vez na historia deste país decenas de expedientes de solicitude para proxectos do rural. Non vale a pena recortar en asesoramento, investigación e formación públicos. Moitas gracias.